Os hábitos saudáveis na túa alimentación permítenche estar on. A higiene é moi importante porque evita que microorganismos contaminen a comida e causen enfermidades. Lava as mans con auga e xabón antes de tocar alimentos. Lava tamén os utensilios de cociña despois de usalos e os alimentos que vayas consumir crus, como verduras e froitas con pel. E mantén limpo e organizado o frigorífico. Planifica sempre a túa compra facendo unha lista. Un truco: vais en fama á tenda, mercarás de xeito racional e non impulsivo. O máis san é facer 5 comidas ao día: almorzo, refrixerio, xantar, merenda e cea. O almorzo é a comida máis importante. Achégache enerxía para afrontar o día e a cea ten que ser lixeira para ter unha digestión fácil. Cando te sentes a comer, come. Non te distraias noutras cousas, xa terás tempo para elas máis tarde. Lembra. Cuida tus hábitos de alimentación para estar on. É unha mensaxe da Cruz Vermella Xuventude.